Inmediatamente. Imos con resultados do baile. Okay. Busca outro porque de cortarme no, olvidade de outro. No. Era o que me faltaba a min agora que me cerren. A min estas cosas non me gustan nada máis. No. Hai moita xente para facelo aquí. Que tal? Estupendamente. No, que de verdad que me da... Por favor, resultados que son as 10:30 pasadas. E están os tres sudamericanos, Miguel Bosé, en fin, etcétera. Quedan moitas cousas por diante. Veña, aló. Pero xa temos os resultados do baile e hoxe a portavoz do xurado é Monse Rivera, a nosa experta en agarrados, e ela nos vai a contar como fixeron as nosas parellas de Milladoiro e máis de Coruña. Adiante, Monse. Bueno, comenzo con Alba e con Matías. Decir que é unha parella moi expresiva e que intentaron ocupar moi ben o espacio. Entraron con moitísima forza e con moita intención, aínda que quizáis lle faltou un pouquiño de técnica para controlar toda esa forza e toda esa intención. Tiveron lixeiros problemas de ritmo na jota, pero bueno, para ser a súa primeira intervención, pois non era boa. Fenomenal. Aplauso para a parella de Milladoiro. A ver logo. Os pistracos de Milladoiro. Vamos aos rebuldeiros. Imos ahora cos rebuldeiros da Coruña. Os rebuldeiros, parella xa veterana, que levábamos aí varias semanas pedíndolle ese pouquiño de complicidade, ese bailar de parella, e que hoxe non lo deron. Aparte de que técnicamente o fixeron ben, moi ben os enganches, moi ben o espacio. Bueno, temos que darlle a noraboa a Bianca, que aparte de que foi na máis empezar a muñeira descalzou un pé. Digo, bueno, alá vai, pero non, xusto o contrario. Aí botouse para arriba, tirou do baile. Sí, fixo a verdade que nos fixeches vibrar, de verdade. Tres dedos fora e dous dediños. Fue pelexando a boa muller aí contra os elementos. Si se descalzara de todo sería máis fácil, pero así foi verdadeiramente complicado e na cara non se lle notou para nada. E máis, casi se asustou máis aquí Antonio que Bianca. Bianca tirou para arriba e tirou da actuación moi ben Bianca, dende logo. Moi ben, xa foi anécdota do baile de hoxe, medio pé descalzo. Igual na casa non se decataron, non? Por eso, claro, descalzo entero non pasaba nada, pero... Bueno, imos agora con... Co agarrado. Nosa experta en agarrado. O agarrado ben bailado por ambas parellas. Os pistracos fixeron así o paso base. Nos rebuldeiros vimos así algún pasiño máis, saíndos un poquinho do base. Tiveron aí un lixeiro problema de espacio que casi se chocan. Bueno, casi non, chocáronse, pero ningún dos dous perdeu o paso. E a verdade é que moi ben o agarrado. Moi ben, bueno, a ver quen gaña. A ver quen gaña. Bueno, aquí gañamos, nos gañamos todos de ver bailar esta xente. Atención, xurado, díganos. Pois a vindeira semana ten que estar con nós os rebuldeiros. Rebuldeiros, repiten. Quinta semana, esa semana que ven. Felicidades, moitas gracias, pistracos, moitas gracias. Volvo a repetir, os que ganamos sempre somos nós por ver a este rapazolos e rapazolas galegas cuidando a nosa cultura popular, o noso baile. E agora todos a bailar, los tres. Antes de los tres sudamericanos, vamos para a clasificatoria, perdón, exactamente. Para que a xente saiba na casa como queda. Con 5 puntos os Maragatos de Candeán e 4 puntos rebuldeiros da Coruña. Felicidades, rebuldeiros, vémonos a semana que ven, los tres sudamericanos en directo a bailar.